Está vendo... Non toquei nada. É que a veces salta o... Non será aí abaixo. Se non facemos a presentación, non fago... Vale, eu estou atento, non te preocupes. Sí, vale. Mira, este é o teu Foi tamén. entón isto da recolla miña. poño no centro simplemente. Para que a parte que me presente que vale, perfecto. Mira, estamos aquí, cada vez nos somos en el formato. Aparece un segundo. Pero... Sí, claro, los nervios. Sí, pues nada. Cañez. Sí, con directa nada, ¿no? Con directa no. No, al final no. Pues esto. ¿Qué? No hay nada remedio. Esto estaba funcionando antes. Chachi, ¿no? Chachi. Voy a apagar el teléfono. Vamos a ver si esto... Bueno, está en modo... Vamos a ver. Sí, que este de música de expectación. Voy a pasar algo música. Y hay que quitar el reloj, no se puede tocar el acordeón con reloj. No, no, muy feo. Ese vídeo. Si no, sí, va. Sí, porque estos son de ambiente. Vale, perfecto. Margarita, rock and roll. No, aquí non falla nada. Ahora vamos nós. Sempre, sempre. Isto é así. Bueno, boas tardes. Imos continuar coa que é a parte final desta primeira sesión das xornadas, non? Se antes pois tivemos a Víctor Vaqueiro para abordar a temática da paisaxe e da fotografía, despois a Lucía Catoira para facer un pouco desde a dirección de fotografía. Neste caso, pois tomamos un pouco, como dixo Soliña ao principio da tarde, unha perspectiva diferente para abordar isto, que é tamén a da arquitectura, no caso de Pablo Gallego Picard, non? Que vai falar un pouco do seu proceso de traballo e da construcción fílmica do espazo arredor do proxecto Unha viaxe por Galicia 1929-2009, onde retoma un pouco o traballo que fixera Luís Rodríguez Alonso naquele ano, en 1929, con 80 anos de diferenza, cousa que tamén pode remitir precisamente a esa Refotographic Survey Project que mencionou Víctor Vaqueiro antes. E nada, Pablo Gallego Picard é arquitecto e profesor de urbanismo na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña e ten tamén estudos arredor de fotografía e cinema, cousas que abordou tamén na súa tese arredor da obra de Mies van der Rohe. E nada, penso que xa vos vai explicar todo arredor do seu proceso de traballo. Despois, na proxección, pois contaremos tamén coa música en directo, co acompañamento musical de Xurxo Souto e Pulpiño Viascón, que xa están aquí en riba, que poderán, pois, bueno, un pouco, aproveitando o carácter silente da peza, pois, recuperar esa música en directo que acompañaba tamén as películas silentes. Moitas grazas. Grazas a Margarita, a quen estivera na organización e enhoraboa por conseguilo despois da pandemia, porque lembro que foi hai máis de 2 anos o convite. Nada, eu quería facer brevemente unha explicación que me pediran que fixera antes da proxección sobre o proxecto dunha viaxe por. Se teño un anaco máis de tempo, pois quería facer unha pequena reflexión sobre o que significa, eu creo que significa a cuestión da imaxe da paisaxe hoxe en día
especialmente relacionado co tema dos media. Dende o máis profundo, creo que coa cultura en Galicia, non? Entón, bueno, pois, unha viaxe por 1929-2009 foi un traballo que fixen hai xa bastante tempo en relación cunha documental que xa se ten mencionada, realizada por Luis Rodríguez Alonso con motivo da Exposición Iberoamericana de Sevilla, que coincidira no 1929, e encargan facer unha película que se proxectara ali dentro do pabillón. Estamos falando dos inicios da promoción turística, da paisaxe, da introducción da paisaxe, no consumo, no turismo, en Europa inteira, especialmente en España neses momentos, que está aí en pleno cambio, non? Cara a unha república, aínda así, pois, en plena transición. O traballo de Luis Rodríguez Alonso, el non era de aquí, era palentino, tivo moita polémica que lle encargara no documental, que non era un documental, senón que era facer unha imaxe promocional de Galicia dentro da Exposición Iberoamericana. Implicado neste traballo estaba o sacerdote Antonio Reis Soto, que foi o que filmou, o que fixe un pouco, creo, a produtora Celta Films, con outros colegas, fixeran un traballo anterior que chamábase Viaxe por Galicia e Asturias. Este é a consecuencia desa primeira viaxe, na que hai unha gran influencia da xeración Nós, de por medio, sobre todo no traballo que se fixo das tomas. Por que intereseime eu por este traballo no ano 2000? Pois, sinceramente, porque cando caeu nas miñas mans o documental, o vira, caí na reflexión de que, bueno, unha anécdota antes de seguir explicando por que fixen este traballo. Luis Rodríguez Alonso non se sabe moi ben, coñécese moi pouco del, pero eu descubrín a medida que iba viendo o longametraxe, eu quixen facer o mesmo traballo que el, de reproducilo, pois descubrín que aparecían moitas tomas, non? Aquí o tedes ao carón dun carballo en Pontevedra, poñíase el para facer un pouco a escala, darlle un pouco de vida ás tomas que facía da paisaxe. O interesante do documental, fundamentalmente, que é probablemente o documento máis temperán que hai dunha rexión en Europa da súa paisaxe. Eu creo que non hai outra rexión en Europa que teña filmado no ano 29 todo este territorio, non? O que dicía antes, por que intereseme por este traballo? Pois fundamentalmente por lo motivo de que cando eu vira este documental dime de conta de que a Galicia que eu estaba vindo neste documental tiña máis que ver co que eu leía de Galicia e co que me contaban de Galicia que todo o que veía logo nos media. Entón, produciume así como unha sensación realmente abraiante de non entender, non estaba cómodo, volvía de estar vivindo fora, e volvía aquí, sentíame un pouco emigrante, e non estaba cómodo con esa relación dunha Galicia que, perdón, estas son imaxes do pabillón, que non ten máis interés, imaxes do que se está a producir nese momento en Galicia e no resto de España, non? Esa idea de promocionar as paisaxes como parte dun elemento de consumo, dun elemento de promoción turístico. O que decía, que as imaxes que eu veía de Galicia en este documental tiña máis conexión con estas imaxes que coas imaxes que a min me vendían ou que eu veía nos media en relación a Galicia. Quero dicir con isto que as imaxes que promocionan a idea de Galicia ou que vemos nos media da paisaxe de Galicia, en realidade sintoas totalmente alleas en relación coa Galicia que eu realmente percibo, que é xusto a imaxe que tedes á dereita, non? É outra Galicia que non vexo tampouco nos media. Entón, esta situación de certo desaxuste entre o que é a realidade que eu vivo e veo e vexo e a que se promociona ou que se vende ou a que se supón que temos a través da cultura, pois producíame un desaxuste. Entón decidín que tiña que facer algo ao respecto. O máis sinxelo que pensei que podía facer era coller o documental do ano 29 e volvelo a reproducir exactamente nas mesmas tomas, no mesmo xeito que estaba filmado no ano 29, pero hoxe en día. Entón fixen un traballo mezcla de arquitectura, de topógrafo, de explorador ou chamade o que queras, que foi empezar primeiro a entender onde estaba
as tomas. Entón, fixen un traballo de recuperación e localización das tomas nunha planimetría na que aparecen aquí aparecen todas as localizacións no plano de Galicia, coas estradas, etc. Neste plano, pois, o que se pode extraer é un pouco esa imaxe da Galicia do 29 que aparece no documental, está reproducida aquí. En vermello están as tomas panorámicas, en azul as tomas fixas. Isto que se pode entender como producir unha idea de un país no ano 29 está reflexada nestes puntiños. Ao final, nos movemos no territorio, pero o que registramos son elementos dispersos entre sí que construen esa imaxe de país ou esa imaxe dunha paisaxe ou dun espacio, dun territorio. Entón, empecé a facer este traballo fundamentalmente como traballos paralelos, artísticos ou chamade como querades, que eu entendía que tiñan que acompañar o traballo do documental. Traballos que en realidade o que están intentando entender é un pouco o que estamos a ver, como estamos vendo, como é este percorrido, porque é un percorrido. Eu fixen o traballo despois do percorrido, de entender o percorrido que fixera o tomador de vistas no 29, intentei entender cal podía ser, entón fixen esta deriva que eu tiña que facer logo, entón fixen un traballo así de investigación no que eu dixen o posible percorrido era este, porque como traballo quedou sen montar, pois logo montouse de forma cronolóxica como estaban nos reels, entón era bastante doado entender un pouco o percorrido que un percorrido circular, non? Entraba polo Cebreiro, recorría un pouco Galicia pola costa e volvía a salir polas partes do Codo del Arouco. Entón, este era un percorrido 1, eu facía un traballo de posible percorrido 2, un posible percorrido 3, 4, é dicir, as posibles derivas que fixera esta persoa no ano 29, interesábame a mí entendelas tamén como parte de esos fíos que van unindo, cosendo os diferentes as vistas e que construen un pouco unha idea de territorio. E este é o percorrido que fixen eu para facer todo o traballo que está sen rematar, chamo deriva 1 porque está sen rematar, pero un pouco este é o percorrido que fixen eu. Logo farei unha pequena reflexión o que significa un percorrido e os outros, pero creo que é sintomático dunha situación que estamos a vivir. O percorrido é radicalmente diferente, por moitos motivos de presas, por motivos de infraestructura e por motivos de mobilidade. E o que fixen foi xuntar todos estes percorridos nunha tea de araña, un tecido que o que eu chamaba a deriva do 29 de 2009. A xuntanza de todos estes fíos, nas exposicións convertíase nun elemento no que, non sei se hai moita luz, para ver, vedes, non? Sí. Dibuixábamos nas paredes ese percorrido desa Galicia imaginaria que se xuntaba dende o 29 ata o 2009. Outro traballo que fixen, que parecíame necesario, tamén era documentar a localización dos espacios. Entón, do mesmo xeito que un fai a localización nunha xeografía, nun mapa, pois cando ia coa cámara e atopaba a vista exacta, pois facía unha foto do verdadeiro persoaxe, hoxe en día que representa e reproduce a paisaxe, que é a cámara. Entón a cámara aparece como o meu persoaxe romántico en contraposición co de David Friedrich. En vez de ese persoaxe que se pregunta o que ven, é a cámara que nos media a traverso de nós para ver esa paisaxe. Entón empezaron a aparecer esta serie de imaxes que me parecían como moi atractivas, porque surdía evidentemente a pregunta de que fai unha cámara nesa localización. O por que no 29 alguén considerou que era importante deterse aí e ver esa paisaxe para dar unha idea de Galicia, e hoxe en día eu facía o mesmo e reproducía ese feito, fotografando un pouco as localizacións. Entón, unha gran cantidad de localizacións, está en Santiago, por exemplo, na dereita, en Vigo, e todas estas xuntas despois fixeron como un tríptico, un díptico, un polidíptico, no que aparecen todas estas tomas, unha selección delas, como invitando tamén ao que vira a exposición, que era unha exposición, xa digo, con moitas pezas, e que se preguntara un pouco que facían todas esas cámaras, esa mesma cámara localizada nestes diferentes sitios. Como poñerse detrás do espectador. Logo tamén fixen un traballo de reconstrucción das tomas panorámicas, porque evidentemente unha panorámica non é máis que un movimento a traverso do trípode, non? Entón, aproveitei ese movimento que hai moitas tomas panorámicas para reconstruir
reconstruir esas paisaxes que estaban congeladas en 30 segundos, neste caso, pois, convertida nun só frame. E logo fixen pezas paralelas, con polaroids, fixen moito traballo que logo nas exposicións que se fixeron vertéronse todas ao mesmo tempo, incluso fixen as mesmas tomas en Super 8 en branco e negro, entón separaba, amosaba como documental hoxe, pero rodado como se fora un material antigo, para producir diferentes cuestións. Non tiña claro onde ia, pero sí que tiña claro que esta deriva producía moitas reflexións paralelas e quería amosalas todas. Logo a peza, os conto todo isto porque estas son pezas paralelas que apareceron ao mesmo tempo que se fixo a peza principal que imos ter logo desta exposición. E apareceu tamén o arquivo dunha viaxe no que metía todos os planos, o arquivo baúl da viaxe, como se fora un explorador que ven da viaxe e ten todas estas mostras, pois tamén aparecía ali un arquivo. Logo, quería facer pequenas reflexións puntuais sobre que eu, na miña experiencia, aprendín facendo esta viaxe. Esta viaxe, sinceramente, eu podo decir que cheguei a bo termo con Galicia, cousa que a veces é complicado, polo que temos escoitado da nosa cultura hoxe nas charlas, pois a veces é complicado. Pero cheguei a bo termo porque empecé a comprender moitas cousas. Neste, por exemplo, nesta comparativa, esa idea do que é antigo, de que é moderno, ou do paso do tempo, pois quedaba bastante reflexado, non? Un viaxe ao Cebreiro con esa idea utópica de encontrarse un pobo case primitivo, non? O primitivo, pois, ten a súa transformación e ten un cambio radical, non? Tamén. Entón, hai un certa, evidentemente, idealización de certas cousas. Tamén aprendín que un territorio que eu entendía que era virxe ou que era un territorio que non estaba cultivado, que tiña unha certa sustrato de orixe xa previo de bosque, pois en realidad estaba totalmente cultivado. Non sabedes a cantidad de os poucos árbores que atopaba un no ano 29. É dicir, Galicia estaba totalmente traballada, o campo estaba totalmente traballado. Entón, ali, baixando do Cebreiro, atopaste cun territorio que é radicalmente distinto. Ou, evidentemente, co tempo non pasa nin para os feitos. Foi unha casualidade, cando estábamos rodando esta toma, apareceu un vehículo xusto no momento no que tiñamos a necesidade dun vehículo. Estas cousas, pois... Pero, sobre todo, esa sensación de que sí, hai lugares que, evidentemente, o tempo non pasa para eles. Outros, parece que son máis antigos a imaxe de cor. Coincidimos nesta toma de Betanzos con estas ferias medievales que reproducen non se sabe que, recrean tampouco se sabe que moi ben, unha atmosfera que non existiu nunca, probablemente só nas películas de Hollywood, e que de repente atopábame cunha imaxe dunha Betanzos medieval que en realidade non tiña nin pedra no ano 29, que estaba toda encalada, que tiña vida e que non tiña esa recreación. Por lo tanto, tamén temos esa sensación moitas veces cando percorro estas paisaxes urbanas de Galiza, as máis conservadas, que houbo como unha obsesión por recuperar a pedra, máis alá do que o tempo tenme amosado que existía, ou a evidencia de que a paisaxe non é unha cuestión conxeada, senón que é unha paisaxe é unha cuestión que ocorre no momento. É dicir, eu teño sempre a sensación de que a paisaxe é. Esa, por lo menos, é unha das concepcións da paisaxe. E a paisaxe existe no momento. A natureza vai facendo o seu traballo e nós vamos acompañando a esa paisaxe nese traballo. Ou que evidencias como que os espazos que no ano 29 considerábanse de interés e de importancia porque tiñan unha relación directa coa paisaxe, co entorno que o rodeaba e dáballe sentido ao espacio público, como esta de Sarria, pois de súpeto, perdón, Sarria non, Monforte, o teño mal. Esta imaxe de Monforte, cando vas a facer a mesma toma no ano 29, pois ten unha significación radicalmente distinta, xa non existe esa relación co entorno, senón que todo o contrario. Hai como un certo asolagamento do espacio público que nos rodea. Nas vilas e nas cidades é onde especialmente ocurre con máis forza.
ou a desaparición da nosa propia xeografía, non? A pegada, a importancia da xeografía ou a topografía, a natureza dentro das cidades, de repente, pois, temos de quen de facela de novo con unha gran facilidade neste país noso. Pode ser bo, pode ser malo. Moitas veces imprímese o pulo ben pola idea de progreso malentendido, desde o meu punto de vista, non? Entón, desaparecen certas referencias que logo son imposibles de recuperar. Ou xusto o contrario, non? Hai tomas, esta é a montaxe de unha panorámica de Cabo Vilano, esta eu pensaba que casi sería imposible repetir exactamente a mesma toma, dime de conta que era xusto o contrario, o lugar que parecía máis natural, menos afectado pola man do home, era o lugar que era máis fácil de recoñecer pola propia pegada da rocha e a propia topografía, non? Que tiña unha gran personalidade. Entón, foi moi sinxelo de atopar e de reproducir. Eso tamén sorprendeume gratamente. E logo, pois xa o dito, non? Hai certos lugares que xa non son recoñecibles en sí, son case imposibles de comprender na súa orixe ata hoxe, e que para poder recuperar esta toma tiven que facer un exercicio case de trigonometría. E foi un exercicio moi interesante porque apareceu unha cuestión que eu tiña esquecida, que era o horizonte, pero o horizonte das montañas. As montañas teñen un perfil moi importante, moi característico en Galicia, son casi como un ADN, como unha pega digital, en canto te desplazas 5 metros dun lugar a outro, tes outro lugar totalmente diferente. Por lo tanto, era o recoñecemento da importancia do perfil das montañas, o recoñecemento da importancia do horizonte e o que chamo eu o meu espello da Alicia. Era o único elemento que tiña de referencia directamente co ano 29. Entón, empecé a lembrar cando eu paseaba de pequeno con meu avó e me decía os nomes das montañas, sabían os nomes dos montes. Podías andar polo monte e decían ese o pico tal, ese o monte tal, o monte tal. E dime conta como tiñamos perdido totalmente ese fío. Polo menos eu, esquecer ese fío, e ese fío, evidentemente, alguén que vive nesta vila, que é a de Viveiro, o ten totalmente esquecido porque xa non ten relación con ese espazo, porque ese espazo xa non o pode ver dende esa masa construída. Só o ve dende certos puntos, pero dende esa masa construída nós temos perdido esa relación co espacio público. Eu sempre lle digo aos meus alumnos, o espacio público non é o espacio onde estamos, é o espacio onde estamos e o que vemos. E o que vemos é tan importante como o espacio onde estamos. E iso relaciónanos co lugar e produce unha simbiose, aínda que non queramos, directa co espacio, co territorio, non? E, bueno, pois, esa foi un descubrimento que logo, recuperando un libro doutra viaxe que se fixo exactamente no mesmo tempo, que a pelerinaxe é un pelerinaxe interior dunha Galicia dende Ourense ata San Andrés de Teixido por Benchosei, Vicente Risco e Otero Pedrallo, descubrín abraiado pois, que todo o libro estaba cheo de apuntes de Risco amosando os perfis das montañas como elemento de identificación directa co territorio e para él como a única posibilidade de recoñecerse nese espacio. Entón, pareceume como fascinante descubrir esa relación que no 29 estaban eles facendo e eu facendo a través do 29, do documental do 29, que é un elemento que os topógrafos teñen utilizado sempre, para situarse no territorio, para levantar os mapas, era como un elemento de gran claridade. Logo, a outra reflexión que quería facer con respecto á viaxe é unha reflexión, evidentemente, do percorrido. Unha cousa é viaxar, andar, percorrer o espacio. De feito, teño aquí algunha cita do Otero Pedrallo no libro Peregrinaxes, que creo que son maravillosas, como que di que non hai unha paisaxe feita, definitivo ou formado. Di, cada un compónse dos elementos anteriores e dos que veñen combinados despois. Nun instante apenas, nunha forma enseguida desfeita, guardada no recordo como un esquema de sismo iniciado. É dicir, aquí Otero o que está a falar é da importancia do debir, de andar como elemento... Non fago nada.
Da igual, non tocamos a nada. Digo que como Otero Pedrallo fala dese sucesivo renacer do horizonte, e relaciona o sucesivo renacer do horizonte cando un anda co feito de pensar. Bueno, non é nada novo, o feito de andar, de pensar e aproveitar o movimento a traverso dese sucesivo renacer do horizonte para un facer reflexións e para un pensar, non? Esa ligazón pareceume como moi interesante. Entón, ese feito, e vou ao grau, ese feito que evidentemente o que fixo a viaxe no 29 seguramente fixo, pois eu evidentemente non fixen, non? Aquí hai unha reflexión e unha autocrítica. Eu entendo que a mobilidade trocou radicalmente do 29 a hoxe en día, aínda que moitas das vías do 29 están presentes hoxe en día, pero non as utilizamos para movernos. Utilizamos outras vías que en realidade xa non teñen a mesma conexión co territorio, polo tanto estamos perdendo, de algún xeito, certa relación directa co espazo que nos acolle. Insisto moito niso porque creo que a relación directa da paisaxe coa cultura é un elemento que o que quero falar agora brevemente tense que reflexionar, especialmente na época na que vivimos. Fundamentalmente porque atopeime moitas veces con esta situación de certa perda de relación co territorio polo feito da abundancia de certas especies forestais que chegaron incluso a producir na búsqueda ou na procura das vistas unha certa sensación de estar no mesmo lugar cando estaba mellor a 200 ou 300 kilómetros. É dicir, estaba imbuído nunha espiral ou máis que unha espiral, nun labirinto dun paisaxe xenérica, dunha paisaxe xenérica na que a veces era moi doado, moi complicado atopar as outras, non? Esta paisaxe xenérica, cando un se desplaza polas autovías, convértese en unha cousa que é unha paisaxe, eu a chamo a paisaxe desconcertada, unha paisaxe casi desubicada, non? Porque é unha paisaxe que en realidad está borrosa, a temos emborronada por todo o territorio, non? Emborronada e amurallada, fragmentada. Eu creo que Galicia estáse a producir dende os anos 60 unha fragmentación da súa paisaxe que eu ligo directamente cunha fragmentación da memoria. É moi sintomático que, e aquí se me dades 10 minutos, é moi sintomático que dende que o ano 2000 faise a Declaración Europea da Paisaxe empezase a facer empeza a haber un gran interés por parte das autoridades de empezar a meter regulamentos e clasificacións do que ten que ser a paisaxe, do que é a paisaxe bonita ou fea, do que é o que temos que conservar ou non conservar. Coa ironía, e aquí comparo dous territorios, para min que son conceptualmente o mesmo, é o mesmo, pero conceptualmente distintos. Un, o que tedes a esquerda, que é a extensión de eucaliptos en Galiza, na parte rosa, vermella é fundamentalmente o eucaliptos globulus, pero tamén hai outras dúas especies máis. E á esquerda tedes a clasificación que se fai por parte da Xunta das áreas de especial interés paisaxístico. Claro, a min chégame que hai unha cuestión aquí evidente que non entendo. Como é posible que estamos falando de toda esta clasificación de paisaxes e áreas de conservación cando o que temos é un territorio que é o 60% do mesmo territorio. Un territorio perenne, un territorio de amplia explotación forestal que está cuberto por unha mesma especie. Por lo tanto, entro dentro dunha ironía. Hai como unha paradoxa, non? Exceso de conservación e de clasificación, politización da paisaxe e ao mesmo tempo unha explotación da paisaxe dun territorio que está a vivir con outros criterios, non? Isto, por exemplo, é a delimitación das plantacións de eucaliptos nitens en Galicia, que é moi estratégica tamén, porque cando se fai a clasificación sempre se amplía o territorio, non? É dicir, vamos a limitar o eucalipto, non se limita, senón que se amplía o borde da delimitación. Entón, chegase a unha situación que dis casi o 70% do territorio de Galicia está cuberto, ou pode estar cuberto de eucaliptos, e ao mesmo tempo temos alguén que nos está a dicir que aquí hai unha paisaxe protexida, que aquí temos que pintar as casas dunha cor ou de outra por esas cuestións. O que vou.
A min o que me interesa agora mesmo é entender todas estas situacións para poder ver ou de forma crítica plantexar onde nos atopamos. Estas situacións xeran sempre choques. Este foi probablemente un dos máis coñecidos, cando houve unha campaña da Xunta na que Tour Galicia fixo esta campaña de Galicia Viva, Sensacións Vivas, aproveitando unha casa de turismo rural que hai aquí ás aforas de Santiago, e houve xente, como evidentemente Guitián, que é un catedrático de Biología da Escola de Vigo, que escribiu unha carta á prensa dicindo que como era posible que se promocionara unha imaxe de Galicia con estes eucaliptos, si Galicia non era isto ou non debería de ser isto a imaxe de Galicia. Entón, aí prodúcese un choque evidente entre unha realidade de alguén que fixo a campaña pensando que os eucaliptos non eran un problema e outro que entende que o eucalipto é un problema e non debe ser unha imaxe de Galicia. Estes deslizamentos ou estes choques durante moitos anos en Galicia non tiveron ningún problema, probablemente a extensión de eucalipto era bastante menor, pero se buscas o eucalipto, buscas o pino, aparece en moitísimas cuadros e fotografías pintorescas da paisaxe de Galicia. Curiosamente, esta situación empeza a producirse cando hai unha... Eu entendo que hai como unha separación clara entre unha reflexión que debe haber sobre o territorio no que estamos a vivir e a paisaxe que temos e unha idea que se está a vender certamente romántica. Outra fenda, outra grieta que podese dicir que aparece nos media é esta famosa xa das catedrais. As catedrais até hai 10 anos eran coñecidas por poucos, non era representativo de Galicia para nada, pero dende que apareceu unha campaña da Xunta convertiuse como nun símbolo dunha paisaxe ou de Galicia entera. Coa curiosidade ou coa peculiaridade de que esta paisaxe ou esta imaxe só se pode conseguir en 3 horas determinadas cando baixa a marea. Polo tanto, producese un colapso brutal de xente que quere reproducir esa imaxe. A xente non vai ver a experiencia da paisaxe en sí, sino que vai ver a reproducir a imaxe que lle venden. E, polo tanto, convertese en grandes escolas e, polo tanto, xa nun lugar no que tes que ir reservar a privatización da paisaxe encuberta, reservar esa entrada para poder reproducir esa paisaxe que te venden. Esta fenda é moi interesante porque lévanos ás seguintes, que estas son tamén coñecidas. Outra campaña da Xunta de Galicia 2018 na que decidiu que a mellor forma de promover Galicia era que os propios xente que colgaba imaxes que consideraban representativas da paisaxe de Galicia ou do territorio que colgaban nas redes poideran formar parte da campaña. Entón, a primeira da esquerda é a famosa do Monte Neme, na que moitos instagrames vanse fotografiar porque aparecen unhas aguas turquesas, un territorio ali co horizonte ao sol de costas, pero que curiosamente forma parte dunha canteira con aguas tóxicas que está sen recuperar e abandonada. Houbo unha queixa por parte dos veciños da ZOA con respecto a esta imaxe, conseguiuse retirar, pero 2 semanas despois ou 3 semanas despois apareceu esta, que é do embalse de Belesar, que non tivo ninguna queixa. Evidentemente, Galicia, lagos, poucos, lagunas, algunhas, pero entendo que como imaxe que pode identificar un territorio roza o esperpento sendo un embalse que ten asolagado un val enteiro. Entón, esta situación xa non xenerou ningún problema. Claro, eu o único que estou facendo aquí é constatar unha situación que se produce claramente e que entendo que se a sociedade non reacciona respecto a esta situación, entón estáse producindo unha quebra evidente entre o que é un dos conceptos fundamentais da paisaxe, que é a relación coa cultura viva do momento, e a identidade dun lugar. Xa non falo nin de nacionalismo, senón falo da identidade que un ten co territorio no que vive e que expresa a súa cultura tamén influenciado por ese territorio. Os medios máis alleos a esta situación non teñen ningún problema en promocionar unha Galicia con unha paisaxe que todos temos identificada máis común. Esta é, por exemplo, 2 campañas publicitarias.
E quero rematar con estas dúas imaxes. Unha é esta de unha campaña da Xunta en la que anunciaban unha Galicia casi misteriosa. Sempre temos meigas nas campañas de Galiza, non? Do misterio, e aquí promocionaba un pouco a idea de quero que te escondas. E aparecía este claro no bosque dunha corredoira, unha carballeira. E logo teño ao carón unha imaxe de unha noticia do periódico que titulábase O radar fará memoria. E fala de a búsqueda de dous represaliados pola Guerra Civil que foron enterrados no Concello de Pino, aquí a 10 kilómetros de Santiago, que non daban atopado, e contan que non o daban atopado, e curiosamente non o daban atopado, aínda que seguían as verbas o que lembraban a xente do lugar, que lles dicían que nun claro dun bosque de carballos os tiñan enterrados ali, e que era un claro onde os rapaces xogaban e que de noite iba alguén moitas veces a limpar as tumbas quitando as follas para deixalas limpas do lugar. Pero claro, ete aí que nos anos 60 ardeu o monte, talaron os carballos e plantaron eucaliptos e pinos. E o lugar era outro. Xa non se podía nin recoñecer o inexistente claro do bosque e, polo tanto, producíase unha desconexión total coa memoria máis viva que era a dos veciños do lugar. Eu quería facer dúas reflexións ao respecto. Unha, un territorio que ten esa ligazón tan directa co un mundo animista, é dicir, que fala dun claro do bosque como un espazo ou un lugar habitable de uso, que ademais ten a vontade de limpar as tumbas que lle chega con limpar as ervas ou as follas secas de enriba da tumba, é unha cultura fortemente poética, porque está ligada ao cambio da natureza. Evidentemente, fortemente poética, non estou a descubrir nada. Pero tamén é tremendamente frágil, porque perde inmediatamente o que é a ligazón directa cos antergos máis inmediatos. Claro, agora se volvemos á imaxe que promociona que quero que te escondas, en realidade este espazo para nós é un espazo absolutamente identificable. Calquera de nós que lembre as súas vivencias na aldea ou que se pasee polo bosque recoñecerá este lugar como un lugar propio na que probablemente ese é o claro do bosque onde non te queres esconder, sino onde te atopas. Entón, estamos nesta situación na que eu o deixo aí como un elemento non sei se provocativo, pero de crítica, na que creo que deberíamos reflexionar profundamente, porque creo que entendo que temos un problema que temos que identificar e asumir. Ou metemos dentro da nosa cultura ou asumimos que o que estamos a perder é un territorio asolagado e fragmentado. Esta imaxe é sintomática, a topar unha paisaxe que estaba cultivada, agora mesmo está xa illada, e dentro de, ao mellor, 15 anos, desaparecerá. Que pasa? Que isto está a ocurrir nun período de tempo suficientemente largo e suficientemente lento para que non sexamos casi conscientes de que está a ocurrir. Entón, temos aí unha situación que deberíamos de reflexionar. Tiña esta imaxe, que era unha imaxe en movimento, co que quería amosar era, basicamente, a relatividade que se produce en Galicia con esta paisaxe xenérica que podemos identificar en calquera sitio, e xusto o carón desta imaxe era unha panorámica que xiraba, xusto do outro lado tiña unha carballeira. E quería mostrar como se produce a relatividade do tempo vivencial. No mesmo lugar temos dous lugares radicalmente distintos. Unha paisaxe xenérica, desconcertada, xunto a unha paisaxe que aínda podemos recoñecer. Se non facemos un entente entre estas dúas paisaxes, creo que vai ser moi difícil sair desta desconexión que temos con o noso territorio, que eu penso que temos con o noso territorio, e que pode dar un pouco lugar a ter idealizado un espazo que probablemente en 15 anos xa non recoñezamos. Bueno, quería dar paso, xa aproveito, dou final a esta presentación, e quería dar paso a proxección da Unha viaxe por, musicada en directo por dous compañeiros, amigos, grandes músicos, como son Xuxo Souto e Pulpiño de Viascón.
que nada, que disfrutedes da proxección e se queredes logo, pois, falamos do que queirades. Cinta del amor me la dan y no la quiero, la guardo de la cintura la guardo. Agora deixa estar, agora si así, agora deixa estar, amor ao pé de min, agora deixa estar, amor así así, agora deixa estar, amor que xa te vi. Moreniña e non tanto, moreniña e non tanto, tamén o trigo é moreno, mais hai molete branco. Agora deixa estar, amor así así, agora deixa estar, amor que xa te vin, agora deixa estar, amor aquí aquí, agora deixa estar, amor que xa te vin. Vamos de aquí e iremos, vamos cariña de rosa, vamos de aquí e iremos, que esta terra non é nosa. Agora deixa estar, amor así así, agora deixa estar, amor ao pé de min, agora deixa estar, amor así así, agora deixa estar, amor que xa te vin. Agora deixa estar, amor aquí, aquí, agora deixa estar, amor ao pé de min, agora deixa estar, amor así, así, agora deixa estar, amor que xa te vi.
abaixo e trouxeronme a mañá. Son foler para un volcán que quere bicar o sol. Eu quero bicar o sol, ainda que me queime os beizos. Quero sentir o calor dese sol que levas dentro. Eu quero bicar o sol, ainda que me queime os beizos. Quero sentir o calor dese sol que levas dentro. O Bueno, pues muchísimas gracias. No sé si alguien quiere comentar. Podemos, si queréis, para un pouco desta Non sei se podemos porque dedicamos o sol, foi unha sesión emocionante, memorable, vai ser para nós, e pagou a pena agardar estes 2 anos. Gracias. Gracias a eles. Una improvisación. Quería dar as gracias porque realmente foi unha sesión chea de emoción, chea de reflexión, portanto, cumpre todas as, con ese tocar tamén o terra a terra e o real e esas voces, esos músicos, portanto, muchísimas gracias. Vamos. Placer. Sí, absolutamente. E se queredes decir algo agora un momento, se non, mañá continuamos, está xa el hoy aí, o beneficio que a reunión na variante da mañá. Muchas gracias. Importante e gustoume moito recuperamos ese sentido, a cuestión do cero que tú traballaste a peregrinaxe, non? Que se está recuperando ese sentido da xeografía. Non é só coñecer, describir, senón sentir a paisaxe, non? Que defendía aí estamos, non? Tamén facemos la lista pregunta todos, non? Engádenlle sentimento a peza, espacio. Claro, sentir a paisaxe. Claro. Pues nada, lo dejamos aquí o hay alguna pregunta. Nada, muchas gracias por venir. Siguiendo.